Os dous partidos votaron en contra do orzamento e Gerardo Lázara abstívose. Explicou por qué. Digamos, de mérito o valor de presentar este documento. É certo que o mellor documento pois ten moitas eivas e non está todo ben feito que debería estar. Quizá tamén a dificultad de facer un documento real despois de todo isto que da situación económica é importante. Por lo tanto, non vou ser o que lle vote en contra a un presuposto despois de 10 anos de 3, pero tamén, evidentemente, despois das eivas que se presentaron aquí, pois é moi difícil votar a favor. Ese é o que explica o sentido do meu voto, que é este. Dende as bancadas do goberno defenderon o documento como real e equilibrado. Nós fixemos un presuposto equilibrado, realista e legal, donde non cabe medida alguna sobre remanente negativo, sin distorsionar absolutamente os servicios básicos que o Concello ten a oportunidade. O edil Javier Cuíña criticou a visión victimista do PSOE. Pero eu creo que é de alabar, e así o vou facer, e así o vou votar a favor, que se presenten uns presupostos despois de 3 anos que ninguén nos presentara. Xa se irá pagando, evidentemente vai haber atrancos, como había hai un ano e como houve fai 10 anos. Vai haber atranco. Ora, decir, de repente, desde mañán xa non hai corriente e xa a basura, non. Iso do vitimismo, meter medo, creo que non funciona. E así, o orzamento saiu adiante co apoio do goberno e do popular Manuel Mato, tras unhas votacións que urxiu o propio Javier Cuíña, que marchou en canto o documento quedou aprobado.